Ola, este ano adicámolo a conxugar verbos irregulares e semirregulares que acostuman ser os máis difíciles, pero hoxe imos conxugar o verbo andar, que serve de modelo para a primeira conxugación acabada en ar. Así que empezamos! Hoxe imos conxugar o verbo regular andar. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila moi ben. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo regular andar. É moi importante. Sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu ando, ti andas, el, ela anda, nos andamos, vos andades, eles, elas andan. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu andaba, ti andabas, el, ela andaba, nos andábamos, vos andabades, eles, elas andaban. Pretérito perfecto de indicativo. Eu andei, ti andaches, el, ela andou, nos andamos, vos andastes, eles, elas andaron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu andara, ti andaras, el, ela andara, nos andaramos, vos andarades, eles, elas andaran. Futuro de indicativo. Eu andarei, ti andarás, el, ela andará, nos andaremos, vos andaredes, eles, elas andarán. Futuro condicional de indicativo. Eu andaría, ti andarías, el, ela andaría, nos andaríamos, vos andaríades, eles, elas andarían. E a quenda do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu ande, ti andes, el, ela ande, nos andemos, vos andedes, eles, elas anden. Pretérito imperfecto de subxuntivo.
Eu andase, ti andases, el, ela andase, nos andásemos, vos andásedes, eles, elas andasen. Futuro de subxuntivo e infinitivo conxugado. Eu andar, ti andares, el, ela andar, nos andarmos, vos andardes, eles, elas andaren. Modo imperativo. Anda ti, andade vos. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo, andar, serundio, andando, participio, andado. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo regular, andar. E agora tócache. Escribe as seguintes formas verbais de andar. Segunda persoa do plural do presente de subxuntivo. Terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo. E, por último, a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. As respostas son: a segunda persoa do plural do presente de subxuntivo é andedes. A terceira persoa do singular do pretérito imperfecto de subxuntivo é andase. E a primeira persoa do singular do pretérito perfecto de indicativo é andei. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.